eu sei que calquer tema que toca milloro, así que eu xa trouxe unha libreta para tomar nota de aprender de todo o que nos vai dicir. Eu só lles pido que lle fagan preguntas para explotarlle máis o que sabe, porque realmente sabe sempre moito máis do que di. Bueno, para min é un verdadeiro placer e espero que sea para todos vostedes. Enrique, agradecido porque veñas aquí en nombre del lugar. Muchísimas gracias, de verdad. Muchísimas gracias. Gracias, pero as expectativas que se lle vai facer? Porque a novela é así. Non sei se se pode pagar algo. Sí. E como facemos para pasar? Para pasar, sí. Lle damos para diante porque son diapositivas, non? Sí. E vamos dando para diante ou para atrás como queiras tú. Sí, bueno, aviso. Cando si avisa tú, xa vamos pasando. Vale. Un pouco de penumbra, a ver, así o que se queda dormido non pasa Non nada. se fai falta ler nada, non? Non. A ver, eu xe quería vos falar así, citado por Xus, que quería falar do patrimonio daquela pois falar do patrimonio a min que me gusta o territorio, pois planteaba a cousa de falar do patrimonio no territorio, ou porque o territorio pode ser un patrimonio cando este pasa a ser patrimonio cultural e tamén porque o patrimonio pode ser cultural. Así que vamos a dar un pouco para diante. Pasa. Pasamos aquí para as cousas das que eu iba a falar son estas: territorio e paisaxe, paisaxe e cultura, paisaxe e patrimonio, e o patrimonio con respecto á ordenación do territorio. Estas son pinturas que están sobre o mundo, pero son interpretacións da paisaxe, interpretacións do noso territorio. Hoxe, a pintura que temos aí de Carlos Maside, que está á dereita, que representa moi ben o colorido dun minifundio, está prácticamente desaparecido, como ustedes saben. Bueno, aí. Pasa. Para entendernos, conviña distinguir dúas cousas. Unha, o que é o territorio, e outra, o que é paisaxe. Sei que así podemos entender que o territorio é o soporte físico da paisaxe. O territorio é a xeografía. E a paisaxe é aquilo que o pensamento que entendemos sobre a paisaxe, a cultura que implementamos na paisaxe, o traballo que poñemos na paisaxe, de alguma maneira as vidas que se poñen sobre a paisaxe, sobre o territorio. Pasa. É un pouco isto, non? Sobre un soporte xeográfico, sobre un soporte dunha xeografía dun territorio, construíse unha cultura. Neste caso, é unha cultura rural, onde hai un regadío, un rego que se desvía do río, vai contando cousas sobre o territorio, onde vai regando as leiras. É unha mirada que a mí sempre me interesou, que fai 12 anos, cando estaba facendo a tese de doutoramento, que esta mirada de un suizo francés, André Corboz, que di que o territorio pódese considerar un palincesto. É o soporte de todas as culturas que foron pasando nos tempos sobre ele, que foron deixando a súa pegada. E descubrir esas pegadas unhas postas sobre outras é o que hoxe se nos manifesta no territorio, e que é bonito de ler, non? Que é bonito de ir polo territorio, entender as paisaxes en relación ás cousas que foron pasando por aí, que deixan pegadas moitas veces indelebles, non? Ás veces son lendas, pero tamén valen, non? Todo aquilo forma parte da paisaxe sobre o territorio. Pasa. Así que como palincesto, pois podíamos entender que aí na Galicia, por falar de un territorio que todos conocemos e que vivimos, pois hai mapas que señalan que tribus habitaron aí. Pasa. Antes dos romanos. Pasa.
Vouche mandar pasar rápido, senón non damos acabado. Outros noutros tempos deixaron as súas pegadas, que agora estamos descubrindo, redescubrindo, sacando do esquecemento. Pasa. Podemos situar os castros nos mapas e dámonos conta da cantidad que hai, como se habitou desde fai moitos séculos este territorio dun xeito homoxéneo, é dicir, que se creou cultura sobre a xeografía do territorio dun xeito moi homoxéneo en casi todas as partes do país. E aquí superpoñen das dúas cousas, as igrexas, vese un pouco mal, pero tedes que confiar en min. Están sinaladas as igrexas e os castros. E a relación relativamente próxima e relativamente cunha certa continuidade histórica entre aqueles habitantes non cristianos e os habitantes cristianizados, por decirlo así. Ademais deso, o territorio ten límites administrativos e límites sociais e económicos. Tamén os límites dos territorios teñen certas continuidades históricas. Hai continuidades entre os territorios das trebas celtas, da cultura celta, cas diócesis, cas comarcas, entre as parroquias e as aldeas. Esas continuidades aparecen xa comprobadas en algúns sitios e probablemente en moitos máis que non están ainda estudados. Solo para falar un pouco da Galicia, o territorio este ten catro datos, catro cousas significativas. Como todos os conocemos, non vamos a falar delas, pero pasa. Tarda un pouco en enfocar, non? Unha é a orografía, soporte, territorio soporte. Bueno, tamén sabemos os kilómetros cuadrados, non ten máis importancia. Non hai grandes elevacións. É un territorio relativamente ondulado, pero non con cristas. Diferenciase claramente as montañas, as serras, en azul, as mesetas ou chairas en verde, nos chamamos de aquí a montaña, sin embargo, ¿no? Pero son simplemente terras altas. E logo en blanco os territorios das mariñas, aqueles que teñen a proximidade do mar como referencia. Pasa. E outra son as pendentes. Hai poucas pendentes considerables. Realmente, casi todos están os terrenos ondulados, ten poucas pendentes, excepto na zona, bueno, das montañas que nos separan de Asturias e León. Só por poñer unhas cuantas características deste territorio. A verdade é que non se ven os números, non se ve nada, menos mal que non teño que ler, porque pobre non me enfoca. Bueno, dai, paso. E outra característica física e xeográfica é só están dibuixados aí as corrientes de auga, os ríos. Decía Otero Pedrallo que Galicia era o país dos 1000 ríos. Aí están xa representados 21.100 non sei que. E hai máis nacentes de auga que eses. E vedes como están repartidos uniformemente por toda a xeografía de Galicia. Así que, un primeiro dato que podíamos entender este paisaxe, primeiro este territorio, porque ainda non entramos na antropización, na ocupación do home, senón simplemente son aspectos físicos. Pois Galicia pode dicir que é a cidade dos ríos, ou da auga, e máis adiante podemos dicir que Galicia é o territorio da chuvia, non? É moi difícil, só paso para atrás un minutinho. Tal como están repartidos, é moi difícil andar
máis de 2 km nun sentido ou en outro sin atopar unha corrente continua de auga. E iso é clave para entender por que despois hai tantas aldeas. Porque hai moitos sitios onde se pode asentar porque hai auga. Auga potable e hai auga para vivir. Estes, bueno, si se mira, non se ve, están representadas as 30.000, máis de 30.000 entidades de poboación que hai en toda Galicia. Están repartidas igualmente como os ríos, uniformemente polo territorio, un pouco menos nas zonas montañosas, pero basicamente están repartidas por todo o territorio. É dicir que hai unha aldea por kilómetro cuadrado. E agora xa estamos falando de que paisaxe vai producir eso. Falábamos do territorio como soporte, pero en ese soporte aséntase unhas culturas. As culturas que van superpoñéndose no tempo, como falábamos co tema do palincesto, non? Isto supón que toda Galicia vai ser un territorio culto e cultivado, que ven da mesma raíz. Culto porque está cultivado e porque está habitado, antropizado, construído, como veremos un pouco máis allá. Que haxa 30.000 entidades de poboación, que hai decir que hai 30.000 aldeas, unha por kilómetro cuadrado. Cada kilómetro cuadrado hai unha aldea. E máis, as aldeas teñen territorio seu, como veremos. Estas son as parroquias. Dalle para atrás un momento. Para atrás. Dalle para atrás. Aí. Estas son a delimitación de parroquias. Hai outras delimitacións administrativas, pero interesa o mapa das parroquias. Ahora pasa. Aquí están só postos os nomes das parroquias. Xa se ve, Galicia igual. Ves o territorio exactamente igual. Pasa. Si ese territorio facemos zoom, un tema de aproximación sucesiva, nun cacho, este Montelouro, aparecen microtopónimos, os nomes do lugar. E outra característica significativa deste territorio, que indica que é culto, cultivado e moi antropizado. Vale, porque dice que hai entre 50 e 200 microtopónimos por kilómetro cuadrado. Eso é entre 50 e 200. Quer dicir que casi toda a reviravolta, casi todo o cacho de territorio ten nome de seu, significa algo. E se ten nome de seu é porque se identifica frente a outros. Eso supón unha impronta cultural tremenda. É moi difícil atopar territorios que teñan estas características, non porque non lle damos importancia. Bueno, como o noso, estuvamos sempre aquí, pois non lle damos máis. Pero isto é casi imposible. É dicir que en cada aldea pode haber entre 50 e 100 nomes de sitios. Digo en cada aldea, non estou falando da aldea do conxunto de casas, sino da aldea que é o conxunto de casas máis as leiras, prados, montes e os montes. Vale? Ahora veremos algo máis. Non se ven os nomes. Aquí están postos os nomes nada máis que con letras, para que vexamos. Pasa. Como non se ven, pero non só na terra firme. Tamén teñen nome todas as reviravoltas do noso litoral. 1700 km e pico de litoral, si o medimos ben medido a unha escala boa, tendo en conta a súa cualidade fractal, que canto máis nos aproximemos, máis mide, porque máis reviravoltas podemos dar no mapa coa cinta de medir, non? Así que é culto non só no interior do territorio, sino un culto no litoral tamén. Ben. Por coller algunhas referencias históricas, nas descripcións do licenciado Molina en 1550, di que Galicia es agua e frescura e montes de frutas sin ser industriales. Había máis ríos, non tanto caudales, pois en ninguna parte de Galicia podemos ir que no vamos por arroyos e fuentes e outras aguas continuas.
lo mucho que se saca de todo género de provisiones, pan, viño, ganado, caza, pesca. Fai 500 anos era un país productivo, cultivado. Dale. Máis adiante na descripción de Pedro de Teixeira, un cartógrafo portugués, pero daquela non había esa diferencia, non? En todo este reino montuoso e áspero, que no dexa por eso de ser moi poblado de muchos nobles, cidades, villas, infinitas aldeas e cazarías, caminando pocas veces 2 leguas, unha legua en hora, que non se ve con poblado. Xa estaba totalmente habitado, humanizado e antropizado todo este territorio. Bueno, a herencia dos castros era a baixada dos castros na época romana e sueva. Moitos camiños. 4 kilómetros de camiño por kilómetro cuadrado. É como se estivera rodeado, verdad? Bueno, que fixo os camiños seguramente foi o carro que lle dou a forma definitiva, non? Pasa. Claro que non todos tiñan a mesma importancia. Hai os camiños de itinerario, os camiños romanos, os camiños de peregrinación, os camiños que se forman na Baixa Idade Media, que son moitos deles calzados, porque estaban pavimentados, postos con pedra e ben delimitados e cuidados, non? Pasa. Como vedes aquí, moitas configuracións de camiños. Con esa cantidad de auga, está claro que a formalización dos camiños debe moito ou está moi condicionada por atravesar o río, por atravesar todas esas correntes continuas de agua que vimos, non? Eses 21.000 kilómetros ou 21.000 ríos que aparecen. E o camiño pode atravesar o río de 2 maneiras, buscando os sitios máis curtos, onde o río é menos ancho, para saltar cunha ponte, do que sea, ou buscar os sitios onde a auga vai para vadear, aí poñense vados. Non sería o contrario cunha ponte. De maneira que os camiños van buscando esas 2 referencias xeográficas da cualidade do río, que ten que ver xa cas súas beiras, ca súa sección transversal. Pasa? E así, bueno, pois os sitios son... Xa aparece os elementos desa cultura que se vai poñendo cos tempos no territorio. Pasa. Esa diferencia das pontes que buscan sitios curtos e os vados que buscan os sitios onde a auga vai laminada e con pouca velocidade, non? Pasa. Bueno, así que son estes 4 os elementos principales que van formar a cultura patrimonial de Galicia. As aldeas, os camiños, a auga e a topografía. Aí están neste plano sintético da zona norte de Oleiros, Deixos e Mera, vese máis ou menos, bueno, se enfocara un pouco ben, veríase bastante ben esas 4 características. Claro que, como vos decía, de que se facemos zoom e aproximamos máis, podemos ver máis cousas que estas, que é un pouco o que me interesa a mí, non? Porque estas cousas pois son así cousas que se poden mapificar, pero despois, para meternos na verdadeira cualidade do territorio e nos elementos patrimoniais desas paisaxes antropizadas é que as fixo o home, que as fixo o ser humano, non? A sociedade, cada sociedade. Pasa. E así pasamos bueno, pois vamos a entrar en cada cousa destes. Os camiños xa os miramos un pouco, podemos mirar as aldeas. A aldea non é, como vos dixen antes, para nós o núcleo das casas. Ese é o núcleo da aldea, o barrio, ou como se lle chame. E a veces falase da aldea onde están as casas, pero a aldea ten todo un territorio de seu. E iso é algo que non eu creo que, bueno, está demostrado en algún sitio que vos mostrarei agora, porque hai algunhas teses doutorais que van nese sentido, pero
poucas veces se di, ou nunca se di, que a aldea ten un territorio e que ese territorio ten límites e limita con outras aldeas que teñen outros territorios e esas varias aldeas están integradas noutro territorio maior que unha parroquia e varias parroquias nunha comarca, ese tipo de cousas que son espazos de xeografías diferentes e de tamaños diferentes que se van maclando unos con outros entre sí. Bueno, pois agora vou vos contar que esta aldea da que dependen que ten como territorio de seu os terreos donde próximos ás casas que son as hortas, os máis de cultivo única e exclusivamente que son as leiras, os eidos, as agras, diferentes maneiras de decirlle cousas porque teñen formas diferentes, e os prados onde se están máis próximos e vencellados a auga, e sobre todo os montes que derivados da orixe da cultura sueva eran montes en man común, eran terreos comunales, como moitos das agras e das fincas que poden agora ver por aí. Pois esa delimitación é unha delimitación que ten que ver, e agora vou volver a falar dos ríos e das augas e das chuvias, ten que ver co manexo e xestión da auga que chove e da auga que tamén non é independente, da auga que xurde porque non hai aldeas sin fonte. Todas as aldeas teñen unha, mínimo, 2, 3, 4, porque nadie se construye un hábitat, un sitio onde vivir, se non hai auga potable. E como vistes que en Galicia había tal cantidade de nacentes de auga que non están contados os das aldeas, as pequenas fontes non están contadas aí, pois pódese decir que este territorio, digo a Galicia, pero tamén podía falar da Galaecia, non? Da parte occidental de Asturias, tamén do Bercio e tamén da parte norte de Portugal, non? Que ten esta mesma configuración. O que pasa que para estudiar xeográficamente é máis fácil coller un territorio que esteja administrativamente delimitado, non? Pero que iba a decir? Estaba falando das fontes e da auga, non? Xa non me acordaba. Pois xa vos dixen que cada aldea administración, bueno, pasamos a ver se me acordo o que iba a contar ahora. Bueno, aquí hai unha representación do Dexi de Juan Luis Dalga que nos señala as aldeas, todas as agras, as parcelas, os camiños e en azul aquelas que teñen relación cas pequenas augas que hai por aí. Poño aí evolución desde o común. Realmente agora vemoslo parcelado, pero o que agora é parcelado antes eran prácticamente só líneas de cultivo, porque as pezas grandes, tanto os montes que en algúns sitios xa se dividiron, como as agras, esta é unha zona das Mariñas e Carnoedo, pois tiñan un xeito de cultivo que cada unidade xeográfica agrícola, cada agra, tiña unha maneira de cultivarse que iba por partes, para cultivar, para plantar, e outra diferente para recoller, de maneira que nunca se pisaba o plantado nin o que estaba sen cultivar. Bueno, é un pouco o rollo de explicar, pero xa te das conta, non? Así que, logo, pois, terminaron sendo este territorio de minifundio que hoxe conocemos. Digo, a lógica do minifundio. Cada vez facíanse as parcelas máis pequenas nas herencias e nas partixas, en todo eso, porque cada terreo destes, que aquí están pintados basicamente de amarelo, non teñen o mesmo valor, nin a mesma capacidade de produción, nin as mesmas condicións que os labregos que manexan estes territorios entenden perfectamente. Hai terreos que teñen máis lentura, que son para plantar unhas cousas, outros que teñen mellor orientación para outras, para viñas, outros teñen son máis lixeiros e valen para cereales de non sei que, non sei canto, para patacas, para o que sea. Non todos teñen o mesmo valor. De maneira que, cando se dividía unha casa e un fillo se independizaba,
E o outro tamén, non lle podías dar unha agra ou parte dunha agra solo. Tienes que dar un cacho dun terreno para que valera para unha cousa, outro cacho dun terreno que valera para outra, outro para outra, outro para outra, un pedazo de monte, porque senón non funcionaba. Así que estas divisións derivan da lógica do valor das terras do territorio, vale? Da conformación que se foi decantando no territorio. Non se ve, pero este é un super minifundio na praia das Indas. Non deben ter nin un cuarto de ferrado as fincas, a maioría das fincas. Sí, pasa. Ese é moi mal, pero unha cousa é entender a morfoloxía das aldeas e outra entender o sustrato que é aquel plano parcelar. Esta é a mesma aldea que representa algo máis que a propiedade, representa unha maneira de poñerse, de traballar, de entender a aldea, non? Xa vedes que hai moitas máis propiedades, bueno, sabe todo o mundo, claro, hai moitísimas máis propiedades que casas, sería absurdo si todas as terras valeran igual, verdad? Bueno, espacios comunais, de traballo, sempre se foron perdendo en moitos sitios, como os campos de horros, que se ve por aí. Pasa. Vamos parar un pouco nesta aldea para podervos mostrar como unha aldea xestiona o seu territorio e o vai conformando no tempo. Vale? E o motor desta xestión do territorio nestes espazos áridos, porque este é o val do Rosal, o río Tamuxi, vai por aí. Si esto se ve, son capaz de decir por onde. Por aquí. O río Tamuxi. Esta é a aldea de Acevedo e o seu territorio de cultivo é este. E todo o demais xa son montes unha certa pendiente. Tamén propiedade, entre comillas, territorio da propia aldea. Vale. Este é o territorio da aldea, este é a aldea. Bueno, este é o río Tamuxi, que baixa cara ao Miño, casi en dirección norte-sur. En un punto do río, esta xente da aldea, en tempos, collen auga para regar, para formalizar este territorio e que ese poida ser productivo. Para eso facía falta auga, non só desbrozar. Bueno, vedes aquí algúns cachos da levada que se fai. Dai. Pasa. Aquí, collen a levada, non pases tanto. Aí para atrás. Aí. Neste punto, collen a levada, fixados que vai casi paralelo ao río, pero moito máis arriba. Moito máis arriba. Vai a auga vai polo seu propio peso. Nin moi rápido, nin para. O sea que é un dominio da nivelación dos terreos fantástico, tremendo, porque non é que se vexa de onde se colle, desde aquí, non se ve, vai simplemente ganando altura mentre o río vai baixando moito. Isto vai casi a cota, non? Casi por unha curva de nivel. Pasa agora. Isto volve a ser o mismo. A aldea, o territorio, unha carretera que se fixo posteriormente, que tronza as leiras e os cómaros e todo, pero bueno, non lle facemos moito caso nesto para contar esta historia. O río Tamuxi, un pequeno afluente que vai por aquí, pasa. Vale. Hai algúns canales que fan a muiño. Vale, que non... Aí está. Todos estos é un conxunto de canales con depósitos para permitir regar todas estas leiras, que son as mismas que vedes aquí. Dale. Desde a aldea
desde a aldea administrase todo isto, porque todo este sistema de rega ten que ter unhas comportas, abro aquí, pecho aquí, abro canos para regar. Pasa? E ademais, bueno, non se ve moito, pero formalízanse toda unha serie de cómaros e terrazas que fan que a auga cando rega quede máis ou menos en horizontal ca altura das fincas. Derivado desto aparecen eses outros elementos patrimoniais que non son as grandes pontes, as grandes igrexas, as grandes capelas, non, é todo un conxunto de elementos menores do territorio que, se non se entende o proceso, o valor que teñen no sistema agrario, no sistema cultural que se asentou no territorio, pasarían desapercibidos e non lle daríamos valor. De feito, non lle damos valor. Realmente desaparecen e non lle doi a ninguén. Pero un pode pensar que este é un camiño, pero non. É un paso de auga. Un pode pensar que este é unha cuneta, pero non, é un paso de auga. E esta outra. Que non é un río, que é cando sobra auga, pasa por aí. De feito, non se comunica o camiño cos pasos de auga. Pasa. Un camiño empedrado acompaña un rego de auga, que logo cruza o camiño e vai entrar nunha finca. E sale unha fonte, pasa. E así, moitos dos elementos pasan desapercibidos. A auga pode pasar por fincas de outro, pode pasar por peches de outro, porque a auga non lle pertenece a ninguén persona. A auga de rega, a auga que logo é capaz de dar cultivo, de dar froito, de alimentar as plantas, é de cada pedazo de terra que ten dereito á rega. E iso, pois, tamén, de alguma maneira, é difícil de ver, non está tan claro en casi ningún sitio. Bueno, aquí pasa por diferentes propiedades, porque a auga é do que de máis alá, daquel que ten dereito a ela, daquel non persona, daquel terreno que ten dereito a ela. Por un tempo, pasa, que é o tempo de rega. Isto que pode parecer un camiño, non é un camiño. É cando veñen augas do monte brutas, salvaxes, unha tronada, en vez de deteriorar os camiños, pasar polo medio da aldea, pasa por un bypass, un rego fureiro, que está tan así, tan mal pavimentado, para que a auga perda a velocidade e perda a enerxía cinética e non barra o que é aquí abaixo, como está desgraciadamente pasando últimamente, con estas cousas do cambio climático e da aceleración do cambio climático e das grandes treboadas que estamos sofrindo. Aquí o mesmo, un camiño pavimentado co rego ao lado, e aquí non pensa aí, pero home, por que non cortan as ervas e non limpan un pouco a vegetación e tal? Son tan cutres que hasta teñen unha viña encima. Xa. Esta viña non estorba para cultivar, verdad? Nin estorba para pasar. E ademais, fai sombra para que non se evapora a auga. E as ervas tamén. Hai cousas que hai que entender un pouco máis alá para entender a profundidade destas cousas que non lle damos importancia. Ou, bueno, espacios onde a auga chega, se distribuye, se administra. Hoxe todos entendemos o que é unha caixa de caudales, verdad? Todos pensamos en cartos, unha cousa aí jardada, non sei que. Caixa de caudales era esta, os caudales. Esta é a caixa que distribuye os caudales. Vende aí a palabra. Do valor que tiña isto precisamente. O ser capaz de medir a cantidad de auga que fai, moverse e chegar a onde ten que chegar para regar en tempo e forma. Pasa. Ou eso, vai por unha aldea como esta,
e pasa desapercibida esta poza, que recolle as augas do monte e de algún rego, pero as augas do monte, cando chove moito, arrastran materia orgánica, limos, arcillas, arxilas, e isto, se temos un pozo de decantación onde a auga nos arrastra esos elementos para aquí, pois despois podemos coller estes limos, arxilas, a materia orgánica e mellorar a capacidade edafolóxica das nosas terras. E isto veuse facendo, e hoxe están casi desaparecidas. Na cima da aldea, en frente da miña casa, estou falando con un veciño, perdona, estás aí, pois había 3, non? E tiñan propietario, estaban no camiño, pero a pista, pois, simplemente pasou por elas, non? Bueno, a auga de rega, a auga que se leva para as fincas, non se incorpora ao río. O río pasa, pero esta vai máis alá. Facemos unha ponte para a auga. E tamén lle poñemos un viñedo encima, esas cousas. Temos aquí un sistema moi sofisticado para tapar e para regar. Inteligencia artificial. Pasa. Pasa. E incluso cando as obras públicas se facían con cuidado, pois diferenciábase a estrada da cuneta, co seu muro, co paso da auga, e tamén co paso da auga, que non é unha cuneta. Co paso da auga. Pasa. Bueno, así que para concluir un pouco o tema das aldeas, que xa igual os cansados do tema das aldeas, este territorio é o territorio dunha aldea da Burqueira, na parte alta do Rosal, o río Tamuxi, nace por aquí. Bueno, aquí na parte alta chaman de Tamuxa, pero é o mismo. Este é o litoral atlántico. Un pouco máis abaixo está a Oia, e aquí Bayona. Bueno, este territorio é un territorio que corresponde cunha parroquia, a parroquia da Burgueira, e se vos fixades vai pola divisoria das augas, hasta que colle unha crista e baixa cara onde? Cara a un punto, e toda esta auga que nace, que cae, a chuvia que cae aí, que forma os ríos e que forma as fontes, é algo que administra esta parroquia. O sea, o territorio das aldeas é un territorio hídrico, eu diría sociohídrico, porque son os habitantes da aldea, cada vez que uns tras outros, uns tempos tras outros, os que van conformando a cultura deste territorio e o patrimonio deste territorio. E, basicamente, ese patrimonio formalízase gracias á xestión da auga. Nas partes altas dos montes, esta é unha imaxe, os montes aquí vou poñer aquí antes. Os montes aquí na Galicia non son así. Son así, verdad? E as partes altas teñen moitas concavidades. Aquí conocemos por chaos, chans, brañas. Son realmente acumuladores de auga. Por qué? Porque os ventos, neste caso, na Serra da Crova, veñen do Atlántico, baten nos cumes e cargan toda a auga nestas esponxas, que ademais beben das que beben os cabalos salvaxes e todas estas cousas, non? Pasa. Xa non se ve, pero xa non vos conto máis, porque era contarvos como cada día de semana se regan unhas fincas diferentes nesta parroquia. Vale? Sería luz, martes, mércoles, xoves, venres, sábado, domingo, estas serían todas as superficies regadas. Pasa. Non vai? Sí. Bueno, seguro. Bueno, estas son as superficies regadas. Non vos continuamos. Pasa. Bueno, pero eso que se queda no territorio non ten sentido se non hai isto, verdad? Se non hai toda esta xente que se reúne, non recordo agora cando, pero é a principios do mes de xuño,
Non, principios non. Sobre o 24, no solsticio, sobre o 21 de xuño, a limpar todo este sistema. Primeiro limpa todo o mundo a levada grande, e despois os ramales, os que se van servir, os que teñen fincas que se sirven por esos ramales. É algo comunitario, é algo que necesita dunha organización, que necesita ter unha aldea cohesionada, senón non funcionaría. E volven outra vez a parar de regar, celebran outra festa, cando se acaba o período de rega, pois máis ou menos tamén de arredor do 21 de setembro. Casi. Eu mismo non se ve, porque isto serían as terras cultivadas cos seus comas, nada. Casi. Bueno, é un pouco a conclusión, non? Cada aldea ten un territorio hídrico, porque o sistema hidrográfico, xeográfico, sin manipular aínda, forma unha árbore. Son augas de concentración, vanse concentrando, desde diferentes nacentes, vanse concentrando, como unha especie de árbore, non? E cada territorio destes, sabendo desta árbore, o que fai son sistemas de dispersión, porque colle a auga nun punto e vaina dispersando para levala aos seus eidos, ás súas reiras, ás súas terras de cultivo. De maneira que son como dous sistemas, un de concentración e outro de dispersión, que se comunican como nas puntas, casi como o corpo humano, non? Cas terminacións nerviosas ou cas ramificacións do sistema sanguíneo. Bueno, outra característica dun país, xa por decir catro cousas que xa dixen, é que aínda quedan unha quinta parte do territorio de Galicia como territorio mancomún, que son basicamente das aldeas ou das parroquias. Casi sempre das aldeas, a veces das parroquias, ou de dúas aldeas, ou de algún grupo de aldeas. Territorio minifundista, bueno, depende, non? Aquí non. Eso sí, non é público isto, é comunal, non? É un mancomún, que supón un xeito obrigado de cohesión entre a sociedade que o soporta, non? Bueno, fai non tanto eran todos, porque supoño que sabedes como se foron dividindo, facendo as tenzas dos montes das mariñas lucenses, que son mínimas tamén, que agora están cheas de eucaliptos, que non se distingue ningún límite entre eles, non? Simplemente foi unha resposta dos paisanos ante a posible intención de que, en vez de ser comunal, pasase a ser estatal o terreno. Como son en mancomún, sabedes o que fixo a Forestal e todas estas cousas, que plantou os montes en mancomún por aí, como se foran públicos, non? Cando eran dos parroquianos, da xente. Bueno, estes son os montes da Serra da Grova, que son os captadores das augas. En Portugal chamanlle castelos da auga. Saben perfectamente que situacións en estes puntos son delicadas. Bueno, nós aprobamos eólicos, sin problema. Total, de que rompamos os nacentes das augas, non pasa nada. O noso Monte do Gato tamén pasa isto. De feito, as sociedades, sabedes que en moitas cimas dos montes hai capelas, fanse festas. A mesa dos 4 cabaleiros, cando se xuntan 4 territorios, un punto. E santifícanse, fanse romaxes, porque eran puntos onde vamos a celebrar festa para que non haxa conflicto, suben de todos os lados. As capelas, bueno, ahora son de santos, pero antes serían de outra cousa, de outra deidade calquera. E a celebración de festas e de romaxes é un acto de concordia dos territorios. Este é o fito, este é o punto onde nos non movades o marco, non? A parte de culturas e outras historias.
sí, xa, por concluir, non sei que hora é. Bueno, me diré. Sí, bueno, sí. Debe seguir. Eu sigo, vos xa verei como vos ides levantando. Casi en resumo, non? O territorio de Galicia, como todos, bueno, aquí está en español, non sei por qué, pero quedou así de outras cousas. Habítase e modélase en función da auga. E vamos a ver algunhas cousas máis, ademais dos regos, das levadas, dos regos fureiros. Porque isto que aparentemente non é algo que teña que ver ca auga, son paisaxes que podemos conocer. Pasa. Non, pasa. Aí están marcados, se ven as terrazas, se ven os cómoros, pero non, pasa. Ese tamén era o territorio de antes, con eses cómoros, como se poñen enfrentados á auga, ou como os cómoros, os muros, os socalcos, se colocan en función da auga. Por qué? Pois porque son retedores das terras e da auga. Antes vimos algunhas imaxes dos castros, e todo o mundo que, bueno, pois, cando lemos cousas da cultura castrexa, falamos dos castros, sempre nos din, os castros están sempre nun pequeno outeiriño, porque así víase desde lonxe, non sei que, defendíase de non sei canto, tal. Seguramente todo é certo que non podemos discutir ni moitísimo menos, pero os castros póñense porque aquí pasa auga, e se non pasa pode pasar. Entonces, controlar esa auga, poñéndolle unhas cuantas pedras, esperar que a auga pase, vai arrastrando cousas, porque ali, con eses cerrados, soltan os bichos, e os cabalos, e as vacas, e o que fose, e ese terreno, o millorarse cos excrementos dos animais, o triparse cas patas, o chegar tamén ca auga, materia orgánica, limos, arxilas, ese é un terreo moi fértil. É como crear a leira casi sin querer. E claro, cando viron que ali os castrexos, que eso funcionaba así, e que ali salían cousas, inventaron a agricultura, sabedes que estou facendo unha coña, non? Pero si non vamos poñer o castro, se non sería de que van vivir os castrexos se están en Penedo así. Non, teñen que vivir do que está ao lado, verdad? Entonces ten toda a lógica do mundo que non se poñan en picachos, poñense donde cerca teñen uns sitios onde cultivar e poñer os bichos e ao mesmo tempo que sirva de alimento. Así que tamén os castros teñen unha relación directa co entendemento da auga no territorio. Paisaxes máis ou menos conocidos, pasa. Pero claro, eu estábamos aproximando aos castros. Pero que é verdad, porque cando se fixo a Cidade da Cultura ou o gasoducto que ven de norte a sur paralelo á autopista, os arqueólogos, o equipo de investigación do CSIC, con Felipe Criado á cabeza, con máis xente, pois foron facendo cortes na Cidade da Cultura e viron, claro, xa con datacións, que, bueno, xa no ano 600, 700, xa había terrazas. E foronse millorando e subindo unha altura, pois, claro, xa estábamos pensando, home, a terraza é un elemento patrimonial. Un cómaro, unha terraza, un socalco, caleira que corresponde. O sea, non é o elemento que soporta, é todo o sistema. Por que non lle damos valor patrimonial a estas cousas? Teñen máis profundidade histórica que moitas das cousas que estamos valorando. Pasa. Aí se ve a formación das terrazas e como foron datando, pois supoño que con carbono 14, ou non sei exactamente con que, a idade de cada sustrato dos cómaros e das terrazas. E ademais deso, pois claro, como vos decía, teñen que ver ca auga,
teñen que ver no principio, porque é parar a erosión das terras, formalizar terrenos casi horizontais moito máis doados de traballar, e ademais, cos propios cómaros ou calcos, quitamos as pedras que nos estorban para labrar. O sea, cumplía todo, mesmo que os peches os valados de pedra, non? Un pode pensar que os fixeron para pechar as súas fincas e que non entre nadie. Son moi fáciles de saltar, de pasar, de non sei que. Moi fáciles. Son feitos, probablemente, porque ao traballar as terras, esas pedras estorban. E onde as pos? Na beira. E vas poñendo unhas encima de outras na beira, evidentemente. E canto máis esbeltas e máis altas as poñas, pois menos, máis terreno tes para traballar. Porque se faz así amoreadas, pois quédache menos. E ademais defenden o común, o camiño. Non deixan que ninguén invada o camiño. Entón, en ese momento tamén, traballando as terras e poñendo as pedras, faz que o común, o camiño de todos, non se oculte. Realmente teñen que ver ca auga, porque se vedes que ten canos para drenar. Agora vou facer un canto á pedra seca. Hoxe uns compañeros da universidade, esta Margarita Lorenzo, non? Viña cas mans un pouco destrozadas porque estuvo facendo, por ver como se facía, un muro de pedra seca. Ali nun experimento alá arriba no monte. Nos tiramos os muros de pedra seca así, sin ningún pudor, verdad? Marcamos os planes, anchamos as calles, as rúas, facemos non sei que, tiramos as pistas, non sei que, sin moito problema. Pero resulta que os muros de pedra seca son a de Dios, porque ademais de drenar, de non facer que eso sea unha maceta donde plantemos arroz, non son as terrazas de plantación de arroz de Tailandia, de Vietnam, drena, ten sustratos diferentes en cada estrato, e ademais nos muros pasan moitas cousas, porque hai bichos, hai plantas, hai insectos, hai non sei que. É difícil de superar tecnolóxicamente as funcións todas dun muro deste tipo. Se o quixéramos facer con elementos prefabricados, teríamos bastantes problemas. Un muro de formigón, por moitos buratos que lle poñamos, non é o mesmo. Non funciona igual. Ademais, os socalcos hai nos en moitísimas culturas, desde os andéns incas, os pollos portugueses, en todas as culturas hai. Bueno, a veces non se fan con pedra, fanse con terra, entonces soportanse cos raíces dos carballos, dos castaños, basicamente. O noso territorio basicamente son castañetes petados que soportan esos muros esos comandos das cargas, non? máis exemplos da relación da auga ca formalización do territorio. Casi estou facendo un canto á cultura das aldeas, pero é verdade, porque é o que me tocaba hoxe, non? O que me pareceu que podía contar. Isto é no Miño, isto son terras do Miño, no ano 56-57, aquela de arriba, vese pouco, pero todo isto que é un terreno moi horizontal, son prados, son moi estreitos e teñen esa perpendicularidade á canle do río precisamente para que drenen, porque facer en outro sentido non funcionaría, nin os cultivos nin drenaría a auga que baixa polos terreos siguientes. Así que é unha maneira, bueno, logo aí fixes unha depuradora, xa vedes o que fixe, non? Pero pasa. En todos os sitios próximos aos pequenos ríos, sabedes que cando o río fai así é porque é un meandro que é moi horizontal todo isto, o terreo da aluvión, estas cousas, pero van sendo todos peines de drenaxe, para que precisamente a auga escoe
cara ao río. E fixados estes que estreitísimos son, non? Así. Bueno, por ir rematando, Galicia é o territorio das aldeas, tamén hai cidades, vilas, lugares, casais e outras agrupacións. Entre as vilas, entre o mundo urbano e o rural, empeñámonos en diferencialo, pero están tan imbricados e tan entrelazados que falar de un e non falar de outro. Se queredes, falo un pouco dunha vila que é Betanzos, para rematar por ver. Bueno, pois ben, pasa. Pasa. Sí. Bueno, isto é unha habilidade miña que dou por tomar, pero conocedes, non? Un día estuve nunha conferencia na Barbía que falaba precisamente destas miniaturas do Duque de Berry. Bueno, pois nada. É un calendario que está ilustrado con estas miniaturas, e cada unha por mes, que son como as mellores horas do Duque de Berry, non? Por que poño? Porque en esta vese moi ben, aí está a cidade, e o que está alrededor da cidade está cultivado, verdad? O importante é isto. Entón, vale, vamos a falar dunha pequena vila, dunha pequena cidade que é Betanzos, pode ser o grande que queiramos, pero que relación ten con o seu territorio? Unha delas que debía ter e que tiña o cultivo, vale? Outra, a comida. Se deste territorio non se come, temos que traerlo de outro lado, de máis longe. E ademais, no mes de agosto, creo que é, ou non sei, van a pasear. Así que están como as tres funcións básicas que ten que cumplir o territorio de arredor das cidades e das vilas para que sea un territorio productivo, en todo no amplio sentido. Poder pasear e divertirse e usalo como espacio para descansar e para lecer, para comer del. É un espacio productivo que ten que estar con xente que faga esas cousas. Pasa. Bueno, e por eso poño Betanzos. Bueno, Betanzos ponse aquí, no fondo dunha ría navegable, nun punto alto onde antes houve un castro, continuidade das cousas. Pasa. Algún dibuixo de Alfredo Arias que nos recorda como está aí. Pero a dificultade que tiña de cruzar os ríos, verdad? O sea, un castro non vadea aquí o río nin de coña. Non pasa por outro lado, solo por aquí. Pasa. Como espacio de fondo de río, estou cambiando de escala continuamente, pero non é fácil pasar polos puntos, non é fácil cruzar. O territorio das rías ten esta cousa, non? Que para pasar, así como falamos antes das pontes e dos camiños, os puntos de camiño para atravesar unha ría, por pequena que sea, como esta, que se falamos das rías baixas xa non digamos, non? Solo é aquí. E que pasa aí? Pois, bueno, ten outra cousa, que os camiños de terra complementanse cos camiños de mar, que son moitísimo máis importantes durante moitísimos séculos comparado cos tempos de hoxe, non? Que parece que solo vemos os camiños de terra, os itinerarios de terra, as estradas. Bueno, pasa. Vou dicir 4 cousas que aquí seguro que sabedes todos, pero que para enfiar co seguinte, non? Cal é a esencia de Betanzos? Máis que interesarme os monumentos que están aí, a mí interésame que esta cidade é capaz de medrar, de evolucionar en base a dúas cousas: os pontádegos e os portádegos. Que alguén, os nobles de aquí, os donos, os dirixentes, construyen pontes e págase para pasar por elas.
Se non, vai dar a volta por outro lado. E ademais, tamén se paga o porto, que vías antes a vía navegable, non? Aquí, págase por cargar e descargar. Iso é, bueno, digamos que é a vida económica de Betanzos, evoluciona e constituíse nunha vila próspera por dúas cousas, bueno, tres, dúas pontes e un peirao, onde poden chegar embarcacións. Moi importante os camiños para as cousas. Pasa. Bueno, outra representación de Betanzos de final, principios do século XVII, dese a muralla, aquí as casas, unhas igrexas de pedra, outras serán de tinglados de madeira, palla, que sei. Pero que hai aí? Pois, fora das murallas, dous barrios. Este e este. Vedes cales son? A Marina, o nome xa é así, non? É a Pontevella, e este, o barrio da Fontenenda. A Cañapa. Bueno, este é o barrio de Labradores, este é o barrio dos Mareantes. Labradores e Mareantes. Esa é a esencia desta vida. Todo, podemos contar dos nobles, das igrexas, de o que queirades. Pero estos son os que fan que Betanzos, ademais dunha vila, sea unha aldea e viva do territorio e permita que estos poidan comer do territorio. Pois por qué? Pasa. Porque a súa relación ca auga, e volvo ao tema da auga outra vez, é clave nesta historia. Unha, pola relación de camiño, a auga como camiño. Pero o camiño de longo recorrido. Pero se queremos, vemos o camiño de curto recorrido. Pasa. Bueno, primeiro que Betanzos loita o indecible para que co devir de tanto limo, tanto arxila, tanto eso, estas xunqueiras sigan sendo navegables. A máis os barcos medran en tamaño, na quilla, non sei como se chama. Toneladas. Sí, entonces, claro, o que antes podía chegar aquí deixa de poder, feito Betanzos perde a capacidade portuaria en favor da Coruña, bueno, neste caso de Fontán, que estaba aquí ao lado. Pasa. A importancia da auga e do tempo, non? Bueno, aquí o ferrocarril, que tamén fai que, bueno, como nos conta Alfredo Arias en algún traballo de investigación, ao pasar o ferrocarril, pois xa non poden pasar os barcos de pau alto, e, por tanto, pois, os portos estes empezan a non ter sentido, ningún dos peiraos que hai por aí. Pasa. Pero sigo falando da relación de Betanzos ca auga. Que non fai tanto que se tronzou tamén irremediablemente, creo, porque non hai maneira. Esta foto é moi bonita. Bueno, a mí non é só o que me parece bonita, porque todas estas cousas que estou contando do territorio das aldeas a mí me parecen bonitas, pero non só bonitas do punto de vista estético, senón bonitas do punto de vista do coñecemento, non? De aprender delas, de poder buscar razóns e interese nesas cousas. E isto representa dúas cousas. Unha, que nestes hórreos, bueno, que Betanzos era unha aldea, para que vamos a andar con cousas? Pero non digo no sentido peyorativo, porque eu traballo fai un lote de anos en Santiago, no Concello de Santiago, e non podo decir, e digo algunha vez que me tal, decía Otero Pedrallo nos anos 60 que Santiago era a aldea máis grande de Europa, e decía como un piropo, que Santiago era a aldea máis grande de Europa. Bueno, Betanzos non era a máis grande de Europa, pero era unha aldea tamén, é unha vila. Era unha vila e unha aldea. Por qué? Porque se vedes os hórreos, está claro que era unha aldea. E a xente que cultivaba as leiras, secaba aí o millo e o que fose. Pero tamén a xente que iba á marea, labradores e mareantes, tamén iba a secar aí os seus peixes. E os hórreos e os corredores mariñán son moi bonitos, pero tamén eran funcionais, era para secar. E claro,
os labradores non tiñan carro. Os labradores tiñan lancha e iban cultivar o territorio desde a lancha. A lancha era o seu carro, a auga o seu camiño, e a marea era un aliado. Porque cando a marea subía, iban para arriba, e cando a marea baixaba, iban para baixo. Tiñan que facer pouco esforzo, o motor non lles facía falta moito, si pensaban que a cabeza. E en mareas vivas, todo eso, era fácil navegar. De marea que pasa... Bueno, volve para atrás. Volve para atrás. Ah, non, non. Aquí. Está claro que aquí podían vir desde terra, pero tamén desde a auga. Varaban a lancha, descargaban, o que trouxesen, usaban orre, era o camiño, pasa. Así, era un peirado, de outra maneira, non? Bueno, solo porque vexades o minifundio que se ve nesta foto dos 55-56. Non fai tanto, pero 56. No ano 70 e algo, estaba eu parado aquí con uns amigos diante do instituto, aquí, e chegou un jesuíta que viña de América, que era betanceiro, non recordo o nome, o mellor benme, non? E viña, pois, a falar ca xente do instituto, non sei se con o director tal, pero veo ali unha serie de rapaces e quedouse ali, e iso, mirando para o Penso, para esta zona de aquí, vendo que nun sitio había nabos que estaban amarelos, noutro sitio non sei que estaban verde oscuro, noutro... cachiños, como aquela foto que vimos de Carlos Maside, de manchas de color en pequenas petadas que eran o minifundio, non? E el díxonos a nós: che, bo, pero, non sei, o acento non vai salir, pero está loco ese hombre, pero como planta así esas cosas? Pensaba que era terra dun solo. Fixados, mirando para todo o Penso. Non, para Velares, perdón. Para Velares, para Angustia. Claro. Estaba aterrizando noutro planeta. Pasa. Bueno, aquí se ve un pouco a cousa da facilidade. Estas son fotos de Veiga Roel, pero da facilidade que se tiña para chegar e cultivar e marcharse. Pasa. Por qué? Porque ademais vemos, se pintamos o parcelario, hai moitísimo parcelario que non ten camiño, que ten camiño desde aquí, desde abaixo, desde arriba, desde o río, desde o camiño, é o camiño da auga. E, bueno, como sabedes que chega a marea hasta os caneiros ou cerca, cando tal, pois, bueno, pois esas cousas. Así que, non quero que pensedes que creo que os betanceiros que cultivaban estas cousas eran os vagos, nada máis se poñían na lancha, subían ca marea, baixaban ca marea, non era sempre ese horario, nin ese mínimo esforzo, pero desde logo non iban cando a marea baixaba forte, nin cando subía forte, non se poñían contra a marea, porque tiñan outro horario, que era o horario natural, o horario de pensar ca cabeza. Pasa. Bueno, nada, moitas cousas de auga, moitas cousas, pero o río é moito máis grande que o que ahora vemos. E a relación ca auga, esta, de saber, pasa, de saber relacionarnos ca auga, tanto para facer peiraos como para facer outros elementos, tamén se está deixando da man de Deus. Pasa. Bueno, non fai falta dicirvos que a aldea é máis que a vila, verdad? Con esas fotos. Hai horreos, tamén hai a Rúa do Hórreo, tamén había un gran graneiro ali onde se bifurcan as dúas rúas de... non sei como se chama agora, rúa... non me acordo. Sabedes onde é? Rúa Nova. Non? Será Rúa Nova, non se bifurca. Sí, na Rúa Nova onde se bifurca así, aquel era un gran graneiro. A Rúa Nova e a Rúa da Torre. Eso é. A Torre. Pasa. E todo ben concatenado ca esencia da vila e do seu territorio. Porque
Un podía ver estes corredores mariñáns e que balcón tan bonito, pero aí era onde todos recordamos, e agora xa hai algún rapaz por aí novo, pero todos recordamos ver aí colgadas cebolas, colgadas allos, colgadas mazorcas de millo, algún peixe a secar, verdad? A relación da vila co territorio. Estas casas da Cañota teñen as súas hortas enfrente. Parte xa llas estropeamos co paseo da tolerancia, non sei que. Pero esas son as hortas. E hoxe en moitos sitios, en Santiago tamén, temos, me parece que 5 espacios de hortas urbanas. Aquí, as que temos en Betanzos, pois, estamos deixando que se perdan. E pensamos en construir aí non sei que, máis casas, ou unha praza, ou non sei que, dá igual. Despois, quereremos ter hortas urbanas. E frente son tan espabilados os de Betanzos que frente a cando unha estrada se fai semellantes muros, invéntanse unhas arquitecturas, novas maneiras de engancharse, moi lóxicas, que agora están tamén perdendo, ou cousas. Algún día que puxen estes dibuixos na escola de arquitectura, decía aos rapaces así un pouco de coña, bueno, que en Betanzos inventamos o corredor intermedio, que logo di Le Corbusier del, non? Onde? Le Corbusier sí, pero pasou por Vigo. Igual, fixe algunha parada por aquí e dixo, hostia, hai un corredor intermedio. Ou hai un edificio sobre pilotís, sobre columnitas. Por qué? Porque chegaba auga aí, claro. Pero xa estaban inventados. Vale, pasa. Bueno, e agora ven a parte, que facemos con isto? Porque é verdad que todas estas cousas que fun contando así daquela maneira, casi narrando, porque non sabía moita cousa aí, pero estamos nun proceso de deterioro do territorio considerable. Entonces é de deterioro da nosa cultura. E en parte é porque tamén é deterioro de cultivar. O culto, o cultivo e a cultura ven da mesma cousa. Así que eu creo que podemos equiparar procesos que xa son moi conocidos na cidade, nas cidades históricas, nos barrios históricos, procesos de degradación, non? De deterioro, que pode ser un deterioro social, un deterioro económico, non vale, non é económicamente rentable, ou un deterioro físico, ruína, tende a ruína. E son tres xeitos de empezar o deterioro. As nosas aldeas, que foi o territorio das aldeas? Porque vémoslo deteriorar, cal é a primeira causa? Hai un deterioro social, un deterioro físico, un deterioro económico. Probablemente nunca valoramos a sabiduría das xentes do campo, dos labradores, dos labregos. Nunca valoramos suficientemente. As xentes que sabían xestionar o territorio, como vos mostrei, ou intentei mostrarvos nestes puntos, non? Unha sabiduría decantada de xeneración tras xeneración tras xeneración, saber manexar, saber vivir, saber producir un territorio daquela maneira. Non é que vayamos reivindicar agora que volvamos ao atraso, non esas cousas, non? Pero sí que despreciamos, non? Os paletos, os aldeáns, non sei que, tal. Claro, ese é un deterioro social. Outro, deterioro físico, porque en canto a vida era un pouco miserable, decía o poeta Manuel Acuña, non? De fume, fame e frío. Definía a Galicia interior coas tres Fs. E claro, eso así como era perfecta ecolóxicamente nun mundo do metabolismo das cousas, non? Todo se reutilizaba, se servía, non foi capaz de ser rentable económicamente, non foi capaz de soportar. Entón, houve moitísima inmigración, como todos sabemos, todo eso. Entón, non vou a reivindicar eses mundos de
fume, fame e frío, pero si o coñecemento. Si o que pegar este salto ao baleiro é un pouco peligroso, porque cos últimos desaparece unha xeneración que sabía manexar o territorio, que sabía xestionar o territorio, que tiña un coñecemento brutal do que había. Bueno, como de feito maltratamos, non nos valoramos, deterioro social. En canto se marchan e canto poden ter outras posibilidades, hai abandono, por tanto, deterioro físico. As casas non sirven. Traemos, importamos imaxes de outros sitios, non? E despois o deterioro económico, que tamén está absolutamente relacionado, porque se non podes vivir do que produces, non hai nada que facer, non? Bueno, pero que cousas pasan? Que unha das cousas que está pasando é o revival do éxito, non? A xentrificación. Ora facemos casas de turismo rural e non hai rural. Non hai. Vai ali un hotelito nun territorio, non? Pero nesa casa de turismo rural non se fan os chorizos, nin se matan os porcos, nin se cultiva, non sei que. Hombre, mira, unha anécdota para... Algúnas hai, pero estou xa poñéndome así, non sei que, non? Porque os convertimos nunha Disneylandia, porque as aldeas que bonitas, e vamos a rehabilitalas aí para a terceira idade, para a economía silver, ou rehabilitamos daquela maneira que teñan a apariencia de autenticidade, pero non é e non estou... Non tiene unha función. Non tiene unha función. Exacto. Exacto. E corremos o peligro de chegar ali e que non haxa rural. Vamos a unha casa de turismo rural e non é rural, porque os rurales morreron, abandonaron. Paso. Por buscar algún antecedente dos intentos fallidos, a concentración parcelaria. Parecía que con isto se iba a producir e foi xusto o contrario. Destrozáronse moitísimos elementos culturales, moitísimos elementos físicos, moitísimas lendas, moitísimas identidades de moitos sitios por facer este tipo de concentracións parcelarias que se fixeron nos anos 70, 60 e que se seguiron facendo desgraciadamente, non? Este é un texto pequeno de José Ramón Menéndez de Luarca e Virrey Osorio, el Barón Rojo, sobre un libro moi bonito que ten a construcción do territorio do noroeste peninsular, que di claramente o que fixo a concentración parcelaria. Non conseguiu nada, foi un intento fallido, non? Pasa. Bueno, eso, exemplos de concentración parcelaria e do borrado da identidade de moitos territorios. Pasa. Que se leva tamén a montes, onde logo xa se producen grandes explotacións de kibis ou de viño, ou casi un ensanche, non? Un trazado de mazás para edificar. Non son para edificar, pero sí que son para edificar, para plantar eucaliptos, para que un vaya por aí, por calquer pista, camiño ou eso, que pode ir, e vas como se foras por Lagar do Orzán, pero menos ameno, non? Edificios a cada lado, sin que un sea capaz de orientarse. Perdeuse, bueno, frente a toda esta homoxeneidade, estaba toda a diversidade e complexidade dos territorios que estivamos falando ao principio, non? Isto é simple, non é só que sea sencillo, non? Simplísimo. E máis, non te orientas. Nin siquiera nos eucaliptos hai o líquen na zona norte, non, na cara norte. Bueno, estos os peligros que tan é as proximidades ás casas, que logo terminan facendo invivible ou dificilmente invivible as casas, por moitas legislacións que se foron facendo e tal, pero os incendios e outras cousas. Outro tempo, pasa.
canteiras, bueno, para que fala, pasa. Fillo. Outro tema. Vamos a abrir aquí Para canto. a estucha destas cousas, pero hai moitísima legislación, toda moi ben intencionada, creo eu, sobre o territorio. Porque hai legislación forestal, legislación de augas, legislación agraria, legislación paisaxística, legislación patrimonial, arqueolóxica, todas estas cousas. Moitísima. Toda a que queirades. Española, europea, galega, todo. O que non hai é unha visión amplia, comprensiva, integrada de todo. Por qué? Porque nunha aldea, os paisanos da aldea eran leñadores, agricultores, ganaderos, apicultores, integradamente tiñan o territorio na cabeza. E non é... Si se ve sectorizadamente e se legisla sectorizadamente, non se ten o entendemento amplio e comprensivo, integrador, do que é un territorio. Bueno, iso é un alegato sin máis. Por deixar o que... Entonces, querida Chus, a min isto non me importa. Pois a min sí. Que pase eso, pero que se viva, que haxa xente aí. Eso sí tamén. Prefiero que se viva e que fagan o que poden pola miseria que teñen porque non teñen máis cartos, que se esmoreza Sí. e se abandone. Claro que sí. Por qué? Porque eso damos unha man de pintura. Ou recebamos. Ou poñemos, como se chama o que se pon por fora? O aislante este, o SATE. Xa veremos, pero co abandono sí que non se pode. Sí, iso é verdade. Co abandono non se pode. Co abandono e o exterminio, tamén, que diría Henry Lefebvre, que xa anunciaba nos anos 70, que íbamos a exterminar a todos os labregos de Europa, quedaban poucos en Galicia, pois xa os conseguimos exterminar. Pois iso é o que pasa, non? O que pasou. Bueno, pasa. Por acabar con desanzos, o cambio climático. Claro que temos que estar atentos a estas cousas. Todas estas cidades en fondo de ría, estuvemos poñéndonos en contra da auga, quitándolle camiño á auga, non sei que. Ora pasa, se ademais non se cultivan os terreos que están ría arriba, pois as augas baixan, xa. Non están cultivados, por tanto non están porosos, por tanto, así que chove sobre mollado, aí vai, se chega abaixo. E se encima lle fomos acortando os sitios para pasar, con estas cousas, pois con máis razón. Pasa. Pasa máis. Isto é o que é lamentable, non? Pois, cando non se está, cando non se vive de, por, para, en e de, non hai. Pasa isto. Pasa. Por moito que cataloguemos. Xa acabo, perdonade toda a... Nada. Outra vez o territorio de Galicia. Bueno, hai 7 cidades máis ou menos, son pequeniñas, pero nós chamamos ya 7 grandes cidades, quedarán. Pero despois hai todo este mundo de aldeas onde, bueno, a metade da población está nos entornos das cidades, pero hai moitísima en aldeas ou lugares de menos de 500 habitantes, un tercio. Pasa. E agora, todas estas que están en lila, que se ven moi mal aí, xa non están. Bueno, agora non, isto era no 2010 cando fixemos este traballo. Pero agora no 2020 hai máis aldeas abandonadas, que son, bueno, basicamente no interior, evidentemente, pero 30.000 había, non? Pois que sepades que se abandona unha aldea cada semana.
E por qué? Más ou menos 50 aldeas ao ano desaparecen. E por qué? Os habitantes non abandonanse, 0 habitantes. Aquí había 1.300, pois agora debe haber 2.000 e pico, con 0 habitantes. Porque non soportan esas condicións de vida. E os heredeiros e os fillos e os netos non van para aí. É algo que cambiemos radicalmente esa cuestión, vamos ter un territorio que se abandonado, pasa. E por eso, é casi como, bueno, aí vos queda eso. Frente ao abandono, propoñamos de novo a acupuntura humana sobre o territorio. É dicir, este é un territorio que foi poñendo xente desde sempre a razón de xentes por kilómetro cuadrado, habitantes, aldeas por kilómetro cuadrado. Si non se consigue, non digo que teñen que ser aldeas de 500 kilómetros, pero si de uns cuantos que administren todas as terras da aldea e que se volvan a poñer por é un desiderato, non? Xa sei que eso non se vai producir nin nada, non? Pero cal sería a cousa? Pois realmente volver a humanizar, a antropizar, a habitar todos os territorios. Bueno, porque non podemos permitirnos o abandono da xestión do territorio culto e cultivado desde a proximidade. Casi como recordatorio e resumen, para min Galicia é o territorio da chuvia e o territorio das pequenas aldeas. É un lugar de lugares. Cada vez que faz un foco aparecen máis nomes de sitio, de lugar. Pasa. Porque frente ao que non lle gustaba a Chus do feísmo, hai unha creatividade brutal que deixamos que se marche, que non. Por qué? Porque isto, o metálico é reutilización, porque esta ponte, sin máis, é creatividade. Non sabedes nin de que é isto, é cerca de Portugal. Pasa. A mí parece fermosísimo. Fermosísimo. Pasa. Estes peches todos, son portas de fincas. Pareceme todas dun diseño extraordinario e maravilloso, sin ningunha pretensión de nada máis que de unha funcionalidade e de utilizar os elementos que tiñan máis ou menos á mano. E agora son ferros, da igual. Están todas a carón daquel río que vimos antes. Pasa. Eso, volvo a decir o mismo, non? O que nos falta é volver a rescatar esa sabiduría acumulada, non a despreciar, a manexar o territorio integradamente. Non desde o punto de vista da produción de enerxía, poñamos eólicos, non desde o punto de vista da produción de madeira, poñamos non sei que, non, ten que ser unha cosa un pouco máis complexa, que teña na cabeza moitas máis cousas, non? Iso só pode facer unha sociedade culta, sensata, sabia. Pasa? Pero bueno, con estos resistentes me despido, non?